Boas tardes. Hoxe, ás 7 da tarde, estamos en Radio Mitos. Eu son Claudia, como podedes ver. Eu son Maya. Antes de comezar coa seguinte transmisión, queríamos vos comunicar unha das grandes noticias desta semana. Todas as persoas dos arredores estaban a percibir os sentimentos que cadran coa historia da Santa Compaña. Por iso, hoxe imos vos contar unha historia que lle ocorreu a Catuxa, unha muller cos 80 anos xa hai tempo. Así es, despois deste breve adianto, imos comenzar coa historia de hoxe, a historia de Catuxa. Catuxa era unha muller de 80 anos que vivía nun lugar pouco poboado. Estaba prendida no hermano dando de comer aos seus animais e regando o seu horto. Mentras que o facía, sentiu un aire fresco pasar polo seu lado esquerdo da cara, pero non lle deu importancia. Mais tarde, Catuxa volveu a sentir a mesma sensación, pero esta vez no lado dereito da cara. Nese momento, comezou a preguntarse que extraña sensación era que estaba a sentir. A señora rematou as súas tarefas, se foi á cama, ceou, se puso pixama e de repente empezou a oler cheiros de cera queimada. Entonces, empezou a percatarse da unha historia da que había contado a súa mãe de pequena, de era a Santa Compaña, unha profesión de almas en pena que nas máis cumplida tarefa vivía por ti e sumirate hasta morir. Para intentar evitarla non consistía en fuxir, senón que tiñas que facer un círculo no chan, abrazar o cruceiro ou rezar. Sí, neste momento, a señora percatouse e apresurouse a buscar unha solución, pero non lle deu tempo. A Santa Compaña atopouna por no camiño e mandoulle a tarefa de facer que un vello limoneiro dera flor. Catuxa preguntou aos veciños do pobo máis cercano, abonou as terras, podou os ramas, protexendo das xeadas que abollicamos no tronco e fixo todo canto puido, pero todo eso non fixo que o limoneiro dera o seu froito. Catuxa, 2 meses de que pasaron un límite, empezou a enfermarse e cada día se foi debilitando máis. Catuxa empezou a perder habilidades e pouco a pouco deixou de realizar algunhas tarefas, como facer a comida e ir a ponerse o pijama e incluso non ir ao baño. Sí, Catuxa, como vivía nun lugar pouco poboado, os primeiros días ninguén se decatou da súa morte. Únicamente decatouse o ciclista, logo de que pasara unha semana dende a súa morte. O ciclista pasaba por ali, aínda que sempre a saudaba. A Catuxa, que sempre estaba por ali, realizando as súas tarefas do fogar. O ciclista parou a mirar no interior da casa de Catuxa. Dende fora non o topaba. Decidiu tocar o timbre, pero nadie le contestou. Parecíalle moi extraño. Decidiu chamar a policía. Entraron no interior da vivenda e ali foi onde encontraron a Catuxa fora encima da cama. Sí, investigaron a causa da morte de Catuxa e atopáronse con que non tiña ningún rastro de morte. Non se entendía a morte de Catuxa. Enterraron nun cemiterio máis próximo ao pobo de onde vivía o ciclista. Acudiron a él o ciclista, algúns cidadáns do pobo e os pais do ciclista. A morte de Catuxa no seu enterro seguiuse cuestionando, nadie sabía a súa morte e quedou como unha morte misteriosa. E esta é a historia de Catuxa, unha señora de 80 anos que morreu por culpa da Santa Compaña. Votamos mañá aquí ás 7:30 da tarde, como sempre, e aquí os agardamos en Radio Mitos. Agora deixábamos con Radio 2.0, pero antes de rematar vamos a dicir unhas empresas que vos axudarán a repeler fantasmas. E compañía número 1, antifantasma. Se necesitas saber que hai un fantasma, chama 603 43 73 82. Compañía número 2,
Compañía Fantasmal 643 63 82 49. Y compañía número 3, Santa Fantasma, se pesca un fantasma na casa, 423 82 1303. Compañía número 4. Tenemos Mac Fantasmas 423 16 59 32. Hasta aquí o programa de hoxe. Voltamos mañá ás 7:30 da tarde para contarnos outra das historias de Radio Mitos. Adiós.